¿Empezamos? ¿Empezamos? Espero. No, empezamos. Vale, moi ben, pois nada. Rematamos a reunión ordinaria do Consello da Xunta de Galicia e paso, como sempre, a dar conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados. O primeiro, nomeamentos, como, foron comprobando estes últimos consellos, a estrutura da Xunta de Galicia nos seus postos directivos, nos que son competencia da Xunta de Galicia, están prácticamente pechados. Quedaba, como advertín en consellos anteriores, algúns pequenos flecos, algún nomeamento, e hoxe o que facemos é proceder a estes nomeamentos que restaban, concretamente, dous. Unha Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes e outro na Consellería do Mar. O da Consellería de Presidencia corresponde ao nomeamento da nova directora xeral de Mobilidade. Saben que é unha competencia nos cambios estruturais que hubo na Xunta de Galicia. Pasou da antigua Consellería de Infraestructuras a Consellería de Presidencia e prodúcese un relevo na Dirección Xeral de Mobilidade. Ata agora o desempeñaba Ignacio Maestro, deixa o cargo a petición propia, agradecemoslle os seus servicios, e o Consello da Xunta de Galicia nomeouse a Judith Fontela Baró como nova directora xeral de Mobilidade. Licenciada en Dereito pola Universidade de Coruña, funcionaria de carreira, desempeñou diferentes cargos na Subdelegación do Goberno da Coruña, Dirección Provincial do Servicio de Emprego Público Estatal, foi xefa territorial da Consellería de Promoción do Emprego e Igualdade e da Consellería de Infraestructuras e Mobilidade, e na actualidade era directora territorial da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras tamén na Coruña, e dende hoxe, despois do nomeamento do Consello da Xunta de Galicia, é a nova directora xeral de Mobilidade da Xunta de Galicia. Outro nomeamento, decía, prodúcese na Consellería do Mar. Producise unha vacante hai uns días do director de Portos de Galicia, foi nomeado director de Augas de Galicia e, polo tanto, esta vacante é cuberta hoxe co nomeamento do novo director de Portos de Galicia, que é Juan Sanmartín Ferreiro, enxeñeiro de Camiños, Canais e Portos, conta cunha amplia experiencia no eido da construción e planificación de infraestructuras, especialmente na empresa privada. Durante moitos anos foi responsable dunha constructora aquí en Galicia, estuvo en varias obras de infraestructuras públicas e dende hoxe é o novo director de Portos de Galicia. Entrando xa nos asuntos ordinarios, fora de nomeamentos, o primeiro, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, e logo do acordo do que deu conta a Consellería de Medio Ambiente, hai un par de consellos, me parece que foi, sobre o calendario acordado pola Xunta de Galicia para facer efectivo o traspaso amparado e ratificado pola sentencia do Tribunal Constitucional das competencias de Galicia en materia de ordenación do noso litoral. Os iniciamos os trámites efectivos daquel calendario, daquel proceso aprobado a nivel xeral hai un par de semanas, e o Consello da Xunta de Galicia, de acordo con ese calendario, acordou formalmente solicitar ao Goberno Central, o Goberno de España, a convocatoria da Comisión Mixta de Transferencias, que está integrada, como saben, por representantes de ambas administracións, ambas as dúas, Xunta de Galicia e Goberno Central, para que se acorde o traspaso dos medios materiais necesarios para exercer as competencias establecidas na Lei do Litoral e ratificadas por sentencia do Tribunal Constitucional. Empezaría, de acordo con isto, unha negociación na sede da Comisión Mixta de Transferencias que debería cristalizar, esperemos que non haxa ningún problema ao respecto. O acordo a sentencia do Tribunal Constitucional é clara, polo tanto, é simplemente unha cuestión agora de vontade política que debería finalizar despois do acordo da Comisión Mixta de Transferencias coa elaboración por parte do Goberno Central dun Real Decreto que faga efectivo este traspaso. Para exercer estas competencias son necesarios medios materiais e medios persoais que agora mesmo son titularidade do Goberno Central e, polo tanto, o que pretendemos para facer unha xestión eficaz, insisto, recoñecida por la Lei de Ordenación do Litoral, é que estes medios sexan traspasados á Comunidade Autónoma de Galicia. Para iso se pide esta Comisión Mixta de Transferencias e agardamos que o proceso sexa rápido e que canto antes se poidan efectivizar as competencias recoñecidas
pola Lei Galega de Ordenación do Litoral, que, por certo, estamos recibindo moitas peticións de información de outras comunidades autónomas para facer unha normativa similar que permita tamén exercer as competencias destas comunidades autónomas que teñen litoral. Cambiando de consellería, a proposta da Consellería do Mar, hoxe o Consello da Xunta de Galicia deu o visto bo a destinar 4,6 millóns de euros para seguir promovendo a presenza de empresas pesqueiras galegas en feiras internacionais para difundir os seus produtos, e aumentar as posibilidades de exportación. Esta é unha liña que xa se viña mantendo outros anos. Agora o que facemos é ampliar a súa consignación un 30% máis, 1 millón de euros máis que o ano pasado, ante o aumento da demanda das empresas pesqueiras que cada vez optan máis pola internacionalización, pola súa presencia en feiras, pola súa actuación coordinada e, polo tanto, precisan, sobre todo as de menor tamaño, da axuda da Xunta de Galicia para poder ter esta presencia. Estamos falando de a previsión deste ano é que haxa produtos galegos en feiras que se celebrarán en Xapón, Estados Unidos, Emiratos Árabes, Corea do Sur, China, India, Alemania ou Holanda. A proposta da Consellería de Cultura, hoxe demos o visto bo a renovar un convenio de colaboración que se viña mantendo anos anteriores coa Asociación Amigos da Ópera da Coruña para seguir difundindo a ópera, este ámbito musical, entre todo tipo de público. Son 160.000 euros que irán destinados a organizar a edición número 72 da tempada lírica da Coruña. Concretamente, nos manifesta a Asociación de Amigos da Ópera da Coruña, se dedicará a financiar parte da produción da ópera La Bohème, que se vai representar na cidade da Coruña, por tanto, ten unha inversión cuantiosa e este convenio este ano, 160.000 euros, irían dedicados a financiar parte desta produción en colaboración con esta Asociación de Amigos da Ópera que ten máis de 70 anos de historia apoiando o mundo da ópera en Coruña e en Galicia. Hoxe coñeceu tamén o Consello da Xunta de Galicia un balance que sempre se fai público ou se leva durante este mes de maio, previo a que empece a tempada de maior utilización das augas públicas, augas de baño en Galicia. Polo tanto, hoxe coñecimos o balance sobre a situación das augas de baño durante a tempada pasada, a tempada que rematou a finais de setembro do ano 2023. Este informe revela que o 97% das zonas de baño registradas en Galicia obtiveron unha clasificación sanitaria de excelente ou boa, a maioría excelentes, son 20 puntos porcentuais máis que no ano 2011, recolléronse máis de 5.000 mostras en preto de 500 zonas de baño, 117 concellos con augas públicas de baño, e solo un 1,2%, por darlle outra cifra, se determinou, despois destas análisis, que tiñan unha calidade sanitaria insuficiente. A tempada de vixiancia das augas neste ano 2024 vai empezar o 1 de xuño e, polo tanto, como digo, igual que todos os anos, o Consello da Xunta de Galicia coñeceu o balanzo definitivo do estado das augas públicas de baño no ano 2023. Hoxe, o Consello da Xunta de Galicia, cambiando de consellería, a proposta da Consellería de Sanidade, acordou a tramitación de emerxencia para a contratación do servicio de ambulancias en Vigo e na súa bisbarra. Había unha empresa, había un contrato en vigor, que se encargaba do transporte sanitario urxente en Vigo e na bisbarra de Vigo, Cangas e Moaña principalmente. Hubo un desistimento da empresa, por lo tanto, un servicio tan esencial como este necesita manterse en vigor en todo momento. O 1 de xuño será o abandono definitivo desta empresa e, por lo tanto, que acordamos hoxe é facer esta tramitación de emerxencia para que siga existindo servicio de transporte de emerxencias sanitarias 24 horas ao día, 365 días do ano. O orzamento é 2,9 millóns de euros, 10 ambulancias, máis 2 de sustitución, 90 traballadores, e a previsión é que o 1 de xuño este en vigor este novo contrato cusa tramitación de urxencia aprobamos hoxe no Consello da Xunta de Galicia. A proposta da Consellería de Emprego, na súa faceta de competencias en materia de comercio, hoxe o Consello da Xunta de Galicia acordou destinar 2,25 millóns de euros a seguir colaborando cos centros comerciais abertos que existen en varias cidades e vilas de Galicia para seguir
axudando nas súas campañas de digitalización, difusión dos produtos dos establecementos asociados, campañas para fidelizar clientes, en definitiva, unha colaboración que se ven desenvolvendo estes últimos anos e que permite manter a rede de pequenos comercios en diferentes lugares de Galicia e evitar a súa desaparición, a súa disminución ou a baixada da súa cifra de negocio na medida do posible. Hoxe, tamén, a proposta da Consellería de Educación acordamos dentro da aposta pola tecnoloxía cuántica, que se resume no chamado Polo de Tecnoloxía Cuántica de Galicia, que é un plan que ten unha dotación de 30 millóns de euros. A súa parte máis importante, por así decirlo, polo menos de xeito singular, é o ordenador cuántico máis potente do sur de Europa que existe no CESGA, no Centro de Supercomputación de Galicia. 14 millóns de euros foi o investimento necesario para que este en funcionamento. Xa este en funcionamento agora mesmo para os propios traballadores do CESGA e tamén para moitas empresas galegas e fora de Galicia que solicitan os seus servicios para os cálculos que necesitan para a súa actividade, e hoxe o que fixemos foi darlle o visto e prace a abrir, de acordo con un procedimento, a posibilidade de utilización deste ordenador cuántico do CESGA á comunidade científica, en primeiro lugar, de toda Galicia, e, na medida do posible, atendida a comunidade científica de Galicia, tamén a toda España. Estamos falando das universidades, dos centros de investigación, dos centros tecnolóxicos, que ata agora tiñan ou non tiñan posibilidades ou tiñan unhas posibilidades moi restringidas. O que facemos agora é aprobar un protocolo para que poidan acceder á súa utilización. Insisto, primeiro, atendendo as necesidades das universidades e centros de I+D de Galicia, e despois ampliando outros lugares de España. Uso gratuito é destinado exclusivamente a labores de investigación dentro de todo o que ten que ver co I+D máis I. Xa digo, aprobamos o protocolo e inmediatamente xa se poñerá a disposición. Son moitas as solicitudes que existen a día de hoxe para a súa utilización e habilitamos, de acordo con o procedimento, insisto, estas posibilidades que ata agora ou non existían ou estaban moi restringidas. A proposta da Consellería de Vivenda é dentro da intención da Xunta de Galicia e da planificación e do compromiso de duplicar o parque de vivenda pública nesta legislatura. Hoxe tomamos un acordo importante para axilizar os trámites necesarios para construir 560 vivendas protegidas no barrio de Susán da Coruña. A día de hoxe xa están en marcha 144 vivendas protegidas neste barrio, 40 foron entregadas aos novos inquilinos hai uns cantos meses, hai adxudicada obra, empezar inmediatamente para construir outras 40, está redactado o proxecto para construir outras 50 e está pendente licitar o proxecto construtivo de outras 14, pois para seguir cumprindo este objetivo ata chegar ás 1.500 neste barrio de recente creación, no barrio de Susán da Coruña. O que fixemos foi acordar solicitar ao Concello da Coruña a modificación do seu Plan Xeral de Ordenación Municipal, do seu PESON, que permita ampliar o número de inmobles deste tipo, a posibilidade de construir máis vivendas protegidas en Susán para chegar a ese objetivo de 1.500. Por lo tanto, o que imos solicitar ao Concello da Coruña, o que acordamos a solicitar, foi que se poida modificar o uso de dúas parcelas que están en Susán, que son propiedade da Xunta de Galicia, para priorizar a construción residencial, axilizar todos os trámites necesarios e poder construir nestas dúas parcelas da Xunta de Galicia 520 novas vivendas de protección pública e, ademais, pediríamos ao Concello da Coruña que se pudera tamén modificar o uso dunha parcela que é propiedade do propio Concello, intentaremos facer a tramitación conxunta e isto permitiría construir 40 vivendas protegidas máis. En definitiva, con este acordo de hoxe, sería posible axilizar os trámites para poder empezar a construir con moi tarde, a principios do ano que ven, falamos durante este ano podrían estar feitos estes trámites 560 novas vivendas protegidas no barrio de Susán. Insisto que o obxectivo final son 1.500 e sai ahora mesmo 144 construídas ou con trámites moi avanzados. A proposta da Consellería de Economía, hoxe decidimos ampliar as posibilidades e as cantidades dunha iniciativa que pioneira que se puso en marcha no mes de xaneiro e que consistía
en habilitar préstamos directos dende o IGAPE a unha serie de empresas que o necesitaran e que tiñan dificultades para acceder ao crédito a través das institucións bancarias, a través dos cauces, por así decirlo, normais. Naquel momento, no acordo do mes de xaneiro deste ano, habilitamos 30 millóns de euros que podían ser solicitados polas empresas galegas que tuveran dificultades para hacer outro tipo de crédito ou sobre todo polos xuros máis altos que estas posibilidades e ante a elevada demanda que estamos observando nas solicitudes, en principio teñan en conta que o prazo para pedir este acordo inicial de 30 millóns era ata novembro, agora mesmo no mes de maio prácticamente se están esgotadas. Hai peticións que se van conceder por máis de 30 millóns, por estes 30 millóns que acordamos en xaneiro. Por lo tanto, o que acordamos foi ampliar nun 70% esta cantidad inicial e chegamos aos 50 millóns de euros. Quen pode pedilo? Por recordar, e ademais hai algunha novedade, primeiro as empresas que precisen financiamento para proxectos estratégicos, novas instalacións, aumentar capacidade productiva, ata 5 millóns de euros, centros tecnolóxicos ou asociacións de empresarios que leven a cabo actividades de I+D, poden pedir entre 75 e 1,5 millóns de euros, préstamos para financiar a longo prazo a industria auxiliar naval, préstamos entre 50.000 e 1 millón de euros. Novidade, tamén poderán pedir préstamos ás empresas que desesen internacionalizarse entre 300.000 euros e 1 millón e tamén habilitamos a posibilidade de financiar, mediante estes préstamos, financiar circulante dirixido ás industrias manufactureiras de transformación dos produtos da pesca, que tiñan dificultades para acceder a outro tipo de crédito, e se habilita agora a posibilidade de que poidan acceder tamén a créditos entre 300.000 e 1 millón de euros. Xa digo que unha ampliación con máis posibilidades de solicitude, se amplía o abano de solicitantes por unha ampliación dos 30 millóns ata os 50 ante a elevada demanda e con posibilidades, se fora necesario, de seguir ampliando se siguen aumentando o número de solicitudes. E o último acordo ten que ver coa aprobación dun proxecto de lei que xa fora obxecto de aprobación polo Consello da Xunta de Galicia. O que sucedeu é que a convocatoria de eleccións obligou a disolver, como consecuencia lóxica, o Parlamento de Galicia. A tramitación de lei quedou paralizada e agora, se fora intención, como é, do Goberno galego de que se tramite esta lei era necesario volver a aprobar o proxecto de lei e foi o que fixo hoxe o Consello da Xunta de Galicia. Estamos falando da Lei de Recursos Naturais, que o que busca é promover os beneficios sociais e económicos dos proxectos que utilizan recursos naturais en Galicia. Por tanto, hoxe aprobamos o proxecto de lei para remitirlo inmediatamente ao Parlamento, xa digo, coa intención de que os froitos de aproveitamento dos nosos recursos naturais revertan especialmente en Galicia. Recordarán que esta lei, as medidas que incluíra, que obriga de que todos os proxectos nos que se utilicen recursos naturais deben incluir un estudo de impacto socioeconómico que vai ter esta utilización, avaliar aspectos como a creación de emprego na zona, mellora ambiental na contorna, reducción do custo enerxético aos consumidores locais. Tamén existía a posibilidade, a través desta lei, de que a Administración, a Xunta de Galicia, participara en determinados proxectos que consideremos de especial interés a través dunha sociedade mixta, Sociedade de Recursos de Galicia. Xa está constituída, como saben, participan dela 32 empresas que supoñen unha aportación de casi 12.000 millóns de euros ao PIB galego. Tamén a nova lei fixa establecer instrumentos financieros para apoiar estes proxectos, axudas directas, incentivos fiscais, préstamos. Se introducía a posibilidade de un canon eólico a enerxía eólica mariña, igual que existe na enerxía eólica terrestre, sempre sen descoidar, por suposto, se existisen estes proxectos ou a súa compatibilidade co medio mariño. E tamén existe a posibilidade de crear un fondo público-privado para a recuperación de zonas afectadas por lumes forestais. E tamén un mercado voluntario de créditos de carbono. Isto é simplemente recordar aspectos que xa se incluían no proxecto. O que facemos é recuperar este proxecto que decaeu pola convocatoria electoral polo interese do Goberno da Xunta de Galicia en que canto antes, se o Parlamento aproba, se converta nunha lei e se poida empezar a aplicar as súas determinacións. Por tanto, a pretensión desta lei era e sigue sendo avanzar cara a unha economía máis sustentable e que Galicia siga sendo unha referente na transición enerxética. E estes son os acordos fundamentais acordados hoxe polo Consello da Xunta de Galicia e queda a súa disposición para as preguntas que desexen facer.
Sí, presidente, unha vez rematadas as eleccións en Cataluña, visto o resultado e visto o anuncio de Carles Puigdemont de que pretende postularse para ser investido, de Salvador Illa que tamén o pretende, cree vostede que o clima político estatal vai mudar en que sentido? Desde o punto de vista dos intereses de Galicia, imos entrar nunha fase diferente? Sí, bueno, mire, respecto ás eleccións catalanas, primeiro, por suposto, felicitar o vencedor, o candidato ao Partido Socialista, o señor Illa, parabéns dende o goberno da Xunta de Galicia como vencedor das eleccións con independencia do que resulte despois das negociacións e das posibilidades de formar goberno. Felicitar tamén, se mo permiten, xa como presidente do Partido Popular de Galicia, o noso candidato, Alejandro Fernández, que quintuplicou os resultados, pasou de 3 diputados a 15, como saben, creo que un magnífico resultado tamén, sobre todo pensando en diferencias de que se viña, e felicitar tamén, e me permiten, o presidente nacional do partido, que dende que é presidente todas as eleccións supoñen mellora de resultados, e creo que tamén é de salientar. Respecto á pregunta que me facía de estabilidade, do que panorama que se pode abrir a partir de agora, bueno, veremos, non? Estamos coñecendo acontecementos, ahora mesmo coñecíamos a renuncia do actual, e todavía era presidente en funcións da Generalitat de Pere Aragonés, as manifestacións onte pois de todos os candidatos líderes políticos, nun sentido ou noutro, e a reflexión que me levan a mí é, primeiro, que unha vez máis queda amosado o difícil que é acadar unha maioría absoluta, e, por lo tanto, teño que volver a agradecer a confianza que tivemos hai, pois non chega nin a 3 meses do pobo galego, creo que cada vez, por lo menos, teño unha convicción personal que espero que comparta moita xente que a estabilidade é o segredo para poder facer moitas políticas e a inestabilidade é todo o contrario. Veremos ahora como evoluciona todo, pero creo que hai reflexións que se poden tirar dos resultados de antes. Xa digo, o PSOE o Partido Socialista en Cataluña é claro gañador das eleccións, pero é certo que non sube todo o que baixan os seus socios, e é certo que o PP sube máis do que baixan Cidadáns, que baixaron todo, pero é certo que a subida do Partido Popular é moito maior. O digo porque queda un escenario moi aberto, donde o primeiro que se adivina é a inestabilidade que non temos en Galicia, e que creo que quedan moitos capítulos por diante, ahora tamén condicionados polas eleccións europeas, pero creo que o resultado de onte non garante ni moito menos a estabilidade política en Cataluña, que creo que é moi desexable e que eu me alegro moitísimo, vou a decir, que é o que temos en Galicia, o que permite o resultado claro que tivemos o 18 de febreiro. Sí, hola, eu quería preguntarlle, porque está habendo unha serie de renuncias de colexios polo libro digital, empeza a haber voces que cuestionan este modelo, e incluso as AMPAs van a facer unha enquisa. Quería saber se a Xunta está disposta a revisar ou a reformular o modelo del libro digital. Sí, bueno, efectivamente, estamos coñecendo nas últimas datas algunhas renuncias. É certo que siga habendo moitísimos máis centros escolares onde está implantado o libro digital sen ningún tipo de problema, pero creo que isto non ten que levar a ningún tipo de preocupación. É certo que é unha tendencia que existe tamén noutros países de Europa, replantexarse a utilidade, a implantación, o grado de implantación e de intensidade. Ningún problema, por suposto que seguiremos, a Consellería de Educación seguirá escoitando os que están sobre o terreo e coñecen moi ben do que falan, que son os docentes galegos, escoitaremos tamén as AMPAs e actuaremos en consecuencia, tamén, por suposto, exercendo as nosas competencias, pero escoitando, intentando aunar e conseguir un consenso tamén aquí. Saben que cando tivemos claro que había que tomar a medida, se tomou, fomos pioneiros na prohibición dos teléfonos móviles nas aulas. Neste caso, estamos falando tamén de algo que ten que ver coas novas tecnoloxías, pero creo que unha dimensión diferente, por tanto, escoitaremos insistindo en que a día de hoxe siguen sendo moito máis os centros onde está establecido con normalidade o libro digital que aqueles que se están replantexando volver pois os libros tradicionais, os métodos tradicionais. Creo que é un movimento que hai que escoitar e, en función do que escoitemos, actuaremos en consecuencia. Bos días, presidente. A oposición considera que os cambios na Consellería de Sanidade cos nomeamentos das xerencias nesta fin de semana que son unha emenda á totalidade á política sanitaria dos últimos anos. Se quería preguntarlle tamén pola política de vivenda,
se considera, como di a conselleira, que fai falta máis esforzo por parte do Goberno central, tendo en conta que nos últimos 15 anos apenas se construiu vivenda protexida na nosa comunidade. Gracias. Mire, respecto á primeira pregunta, estou seguro que se non se tivera producido ningún cambio na Consellería de Sanidade, pois tengo que estaría dicindo que parece mentira como non se fan cambios sendo necesario facelos. Como se produciron cambios, pois entón están dicindo que o que facemos é, como vostede decía, unha emenda á totalidade da xestión que hubo ata agora. Mire, temos unha, por moito que digo oposición, estou convencido con todos, non me cansarei de insistir nelo, con todos os cambios, as cousas que hai que corrixir unha sanidade pública de primeiro nivel. O que se trata é de seguir mantendo e se pode ser, que creo que pode ser, mellorala. Por iso son estes cambios. Agradecendo o labor daqueles que foron sustituídos en datas recentes, creo que arrancamos unha nova legislatura ou un cambio de titular na Consellería e é lógico se produzan algúns cambios con intención de mellorar sen ninguna dúbida e acollelos con total naturalidade, que creo que é como se acolle a maioría da poboación. Respecto a outra pregunta, eu creo que hai que predicar co exemplo. Pois acabamos de traer un acordo para aumentar, creo que sensiblemente, nunha cantidad importante, a construción de vivenda pública no barrio de Susana Coruña. Outros días trouxémolos para outras zonas galegas. É certo que marcamos un objetivo agora para duplicar o parque de vivenda pública nesta legislatura e, por lo tanto, por iso queremos empezar a traer desde o principio. Hai objetivos marcados para os primeiros 100 días que, sin ninguna dúbida, imos cumprir, e o que pediría o Goberno central é que faga exactamente o mesmo. É moi fácil criticar mentre non se está facendo absolutamente nada. Que había 180.000 vivendas prometidas polo Goberno central, polo presidente do Goberno, hai uns meses dos que non se soubo absolutamente nada. Moitísimas vivendas que a Saref iba a poñer a disposición das comunidades autónomas, non sabemos absolutamente nada. Por lo tanto, eu que lle diría ao Goberno central é que teña toda a tranquilidade de que este é un obxectivo estratégico do Goberno da Xunta de Galicia, que faremos todo o necesario para cumplir esa ambiciosa cifra de duplicar e que lle pediría que les fixeran exactamente o mesmo. É moi fácil dar cifras de miles, de centos de miles de cousas que se van facer e despois esquecerse non facer absolutamente nada. Hola, a mí me gustaría saber cales van ser as seguintes competencias que vai a reclamar a Xunta ao Goberno Central. Despois da incorporación da lei do litoral, sí. Bueno, primeiro imos centrar todos os esforzos en que algo que, insisto, teño, aparte, cando se recibido polo presidente do Goberno, insistirei en que entendo que non debería haber ningún problema en que se transfira esta que os acordamos pedir a convocatoria da Comisión Mixta de Transferencias. Creo que é importante, por lo tanto, centraremos os esforzos aquí. Despois hai outra en riba da mesa que creo que é fundamental. Sempre, a pregunta non é a primeira vez que a resposto, vou decir que, tanto máis que centrarse en número, eu creo que é moito máis importante centrarse na entidade das competencias cusa transferencia estamos pedindo. Estou falando da AP9, comprometida, acordada por todos os grupos políticos aquí no Parlamento de Galicia e paralizada polo Partido Socialista a última vez que se intentou. Imos volver a intentalo e espero que non haxa ningún problema. Eu, sinceramente, somos capaces de dar para diante estas dúas. Creo que lle estaríamos facendo un gran servicio ao país. A partir de aí, moitas, algunhas moi urxentes, unha máis. Eu vou seguir insistindo e tamén, eu direi, ao presidente do Goberno, en que creo que é necesario que nos transfira máis capacidade de xestión nos fondos Next Generation. Estamos falando de centos de millóns, miles de millóns, se o tomamos en global, que a día de hoxe siguen sin mobilizarse por parte do Goberno central, e a transferencia desa competencia para xestionarlos creo que sería moi útil. A semana pasada, me parece que foi cando trouxemos un informe ao Consello da Xunta de Galicia sobre o grado de execución moi alto dos fondos que nos temos e o grado de execución tan baixo que ten o Goberno central. Por tanto, creo que sería unha boa competencia, pero se conseguiramos estas tres nun curto espacio de tempo, a partir iríamos a por máis. Sí, presidente, retomando a cuestión das eleccións en Cataluña, unha das lecturas evidentes é o fiasco do independentismo. Tendo en conta que estes partidos son tamén o espello no que se mira algún partido en Galicia, que lectura neste senso se pode facer de na nosa comunidade? Grazas. Sí, onte veía que o BNG decía que non iba a valorar o resultado electoral. Curioso, porque un dos partidos que se presenta, eu
por moito que intenten ocultalo, son socios e irán na mesma papeleta nas seguintes eleccións, inminentes nas eleccións europeas. Por lo tanto, eu creo que a lectura xeral que moita xente, moitos analistas políticos onte facían de que todo o que se decía sobre o impacto do independentismo e sobre o convencemento mayoritario do pobo catalán de que esa era a vía, creo que onte quedaron desmentidos por resultados electorais e a suma dos partidos constitucionalistas, non quero decir que vayan a formar o goberno, pero a suma dos votos fala ben as claras de que son maiores unhas opcións que outras. Por lo tanto, creo que todas esas tesis, todo ese, se me permiten, hartazgo do que onte se falaba e que incluso a baixa participación electoral podría facer traslucir, creo que quedou onte bastante patente e é bastante curioso que o BNG renuncie a facer un análise de un partido socio, e que ademais socio inminente nas eleccións que van ter lugar en menos dun mes. Quería preguntar, despois das críticas que rodearon a xestión da xerente, da agora xerente área sanitaria de Santiago, cal vai ser o destino de Eloína Núñez? E, por outra parte, tamén lle quería preguntar se comparte as críticas de compañeiros do seu partido sobre as acampadas estudiantís en contra da masacre que está ocorrendo en Palestina, pois como as que fixo Ayuso, ou palabras como as de Borja Semper falando de que é un apoio a Hamas. Gracias. Sí, respecto a primeira, sinceramente, o desconozco. Acabamos de coñecer as sustitucións e coñecer quen son as persoas que se van facer cargo que entran agora en sustitución das persoas que deixan e o destino desa persona e do resto, sinceramente, non descoñezo. En todo caso, sería unha decisión da Consellería de Sanidade, a parte dos componentes persoais que poida ter, sinceramente non o sei. E respecto a outra pregunta, mire, eu en xeral le vou contestar algo que creo firmemente. Mentras as manifestacións sean pacíficas respeten o dereito á convivencia e por cauces democráticos, eu non teño nada máis que decir, nin desta nin ninguna outra. Hola, bons días. Con respecto ás eleccións catalanas, están apuntando, sobre todo, desde Madrid, que é o fin do proceso, que supón que xa non hai unha volta atrás para esta cuestión. Non sei se vostede tamén está de acordo e que supón realmente o fin de todo o que era o proceso independentista en Cataluña. E depois, dúas cuestións máis. Unha apuntaba agora nos temas do Consello e a situación das ambulancias. Especialmente hai puntos quentes que a de Vigo. Outro día houve negociacións que non chegaron a ningún porto porque os sindicatos denuncian que a Xunta quere seguir inyectándolle diñeiro a unha empresa que é fantasma, que non se sabe onde está o xerente, polo menos durante estes 3 meses seguintes, que é Ambulancias del Atlántico. E apuntaba agora a novo prego de condicións das ambulancias para Santiago e Ribeira. Digamos, que está pasando no mundo das ambulancias para que estén acontecendo estes problemas que son importantes, sobre todo para o tema sanitario en Galicia. E despois, unha última cuestión, e se cree vostede que ten que a Xunta revisar o que está acontecendo en determinadas industrias, ou polo menos o plan de emerxencia das industrias, digo polo acontecido esta fin de semana en Tomiño, que ardeu completamente unha planta ali nunha parroquia de Tomiño. Este domingo era unha planta tamén agraria en Santiago, en Arins. Fai 2 ou 3 meses era a Sogarisa na Coruña, en Vilalba fai 2 meses, o incendio pavoroso que se viu tamén no Ceao fai 1 ano ou 2 anos, xa non me lembro. Digo, se a Xunta ahora nesta nova legislatura vai intentar revisar os plans de emerxencia tamén destas grandes industrias. Gracias. Sí. Vamos a la primeira pregunta, proceso independentista. Bueno, o que está claro, decía antes, ¿no?, que as expectativas dos partidos independentistas non corresponderon co resultado electoral, non? Hai máis que ver onte a valoración do candidato de Esquerra Republicana. Bueno, a decisión que tomou hoxe. Por lo tanto, se isto vai supoñer ou non o fin das presións independentistas, eso haberá que ver a partir de agora. Se me permiten, a valoración
casi tan optimista, ¿no?, que facía o Partido Socialista. É certo que gañou as eleccións, espero que se traduzca ahora en tomar nota do resultado electoral e entender que as intencións dos partidos independentistas de romper a igualdade fundamental que ten que haber entre as diferentes comunidades autónomas, pois agora hai máis argumentos que antes, ou así entendo eu, para resistilas e non admitilas. Espero que sexa así, e espero que non quede todo condicionado á gobernabilidade e os apoios no Congreso, porque entonces de pouco tería servido o resultado de onte en Cataluña. Eu espero realmente que o resultado das eleccións ontes en Cataluña sí que fora, non sei se o fin, pero dende logo si un freno importante que o que se agoiraba hai un tempo, pois ni moito menos teña que ver coa realidade que vexamos a partir de agora. Respecto ás ambulancias, bueno, saben que é certo que é un sector con unha conflitividade máis alta que outros sectores. A intención, o que os acordamos no Consello da Xunta de Galicia, non son 3 meses máis, e falamos do mesmo caso, que 1 de xuño, eu decía, pois acordamos a tramitación de urxencia que xa pode haber un novo contrato, vou dicir, un sector tradicionalmente conflitivo, pero tamén quero recordar que son varios os contratos que ten a Xunta de Galicia en todo o territorio e que os conflitos se producen en algunhas zonas concretas e en outras non, e a nos obriga, cando se produce un conflito ou cando unha empresa quere deixar de prestar o servicio, como este o caso, a nos obriga a reaccionar canto antes, porque é un servicio fundamental que non pode estar sin prestarse en ningún momento. Respecto á terceira pregunta, bueno, é certo, que se están producindo, de logo cada vez que se produce, a desta fin de semana en Tomiño foi un incendio considerable. Primeiro, celebrar, creo que a actuación dos medios de emerxencia foi inmediata, había moitos medios alí. Eu sempre digo que dos medios de emerxencia nos acordamos só cando son necesarios, pero teñen que estar aí, se son necesarios ou non. Creo que hubo unha actuación coordinada. Agora hai que ver as causas dese incendio igual que os de outros. A verdade que non teño unha comparativa se noutras zonas de España ou con contaminación industrial se producen máis ou menos incendios. Dende logo nos obrigan as nosas competencias, non só son nosas, tamén teñen que ver as competencias de traballo, os propios concellos con seus plans de emerxencia municipal. Eu me terán escoitado dicir varias veces que o número de concellos que teñen plan de emerxencia municipal é inferior aos que deberían telo. Por tanto, temos que seguir perseverando, temos que seguir axudando na Xunta de Galicia, temos que seguir asesorándoos, apoiándoos cos medios. O antes e o despois dos medios de emerxencia municipal teñen pouco que ver co que había hai uns anos, pero isto é unha responsabilidade conxunta. Nunca vamos a estar libres de que se produzcan incendios deste tipo, pero estou de acordo en que todas as actividades preventivas e a acción preventiva, canto máis se faga, máis contribuirá a evitar que se produzcan este tipo de incendios. E cando se producen, o que temos que facer, como xa fixemos noutros casos, é intentar axudar para que as actividades se retomen canto antes. Moi ben, moitas gracias.